Continúan traballando en Amor Viajero, un viaje para el recuerdo. Ese é o título da curtametraxe que están reproducindo estes 7 rapaces estudantes do Centro de Formación Audiovisual da Deputación de Lugo. Unha preprodución que estes días alcanza un dos momentos álxidos do proceso. É moi importante porque, aquí é o momento no que vamos elexir os protagonistas da historia, que é unha parte fundamental do proxecto. Amor Viajero conta a historia de Eugenia, unha anciá que comeza a ter problemas de memoria. A súa neta axuda a lembrar replicando fotografías da súa xuventude. Buscamos, en principio, perfis de 3 mulleres de distintas idades que representarían unha familia formada por unha avoa, unha nai e unha filla. Hai xente que fixo moitas cousas, que traballou en series da Galega, en películas, bastante produccións, xente que leva moitos anos estudiando teatro, que teñen moita experiencia, despois tamén hai xente que ven un pouco pola experiencia do casting. Al final todos os perfis está bien, porque necesitamos xente. Uns papéis aos que aspiran mulleres como a Rocío ou Silvia. Un pouco por crecemento persoal, un xeito de enfrentarme a estes medos escénicos. É unha oportunidade. Un amigo mandoume que íase facer un casting aquí e digo, por que non? Encaixaba perfectamente no que les pedían e aquí estou. Non teño experiencia no que castings, no mundo audiovisual, estuve practicando en cursos e tal, pero non o levei á práctica. Entón, quero probar. O proxecto, premiado nun concurso de curtas convocado por Tour España e a plataforma Netflix, vailles permitir pôr en práctica moito do aprendido durante o curso no Centro de Formación Audiovisual da Deputación. Sí, é curioso que cun ano do ciclo de realización audiovisual que, topémonos con este traballo, sobre todo algo que non nos esperábamos, porque foi así nun día que, démolo por perdido, como quen di, pero foi bastante gratificante enterarse desa noticia e, sobre todo, para o traballo durante este curso ata decembro. Contamos coa axuda da escola na produción de toda a curtametraxe e, concretamente, neste día de casting, estamos aquí realizando no edificio da propia escola é un apoio moi importante para nós, que tamén nos axudan a organizar as cousas nas que temos menos experiencia. O seguinte paso, fixar as datas da rodaxe e o plan de grabación, ademais de definir finalmente a estética da curta e traballar moito para cumprir os prazos marcados por Netflix.